Hello, buenos días, buenas tardes, buenos días, buenas tardes. Ahora mismo estoy en el aeropuerto de San Luis, de camino a coger mi equipaje. Perdón, cuéstame de novo cambiar do chip. Se vostede está vendo isto, é que ao final realicei os meus soños de facer o blog. Bueno, agora mesmo estou moi nervioso, posto que vou coñecer a familia Carlos Adame durante 10 meses. Yes, está grabando. It's unreal. Todo parece moi extraño, moi... Sacaron la película. Non me parece que este facendo isto agora mesmo, pero é unha boa experiencia. Sabes palabras en inglés porque levo todo o voo agora de camiño que fui ao sur falando en inglés.